En 3 meses, o lugar de Burgáns contará con novas beirarrúas. O Concello de Cambados xa ten en marcha as obras de construción que tamén mellorarán a capa de rodadura do vial. Que para mellorar a seguridade vial, a seguridade das persoas que acceden aquí ao colexio Enrique Barreiro de Vilariño, e tamén se vai a mellorar o que é a capa de rodadura da carretera. E se vai a construir unha acera de 160 metros que conecta o lugar de Xineiro co colexio. Segundo explicou a Val, a vía na que se actúa é especialmente transitada ao conectar unha estrada autonómica cunha provincial, tamén polas instalacións que se atopan no entorno. É unha carretera moi transitada, aquí tamén temos unha instalación deportiva, o campo de fútbol de Burgáns, tamén hai cooperativas, conecta dous núcleos, o núcleo da Modia co núcleo de Xineiro. Para afondar nesta mellorada seguridade viaria, o Concello engadirá unha modificación no proxecto inicial, coa instalación de 2 redutores de velocidade no entorno. Vamos a instalar 2 redutores de velocidade, tanto no sentido ascendente como baixando, para que os coches que accedan por aquí, camións, que tamén hai camións de tonelaxe, que reduzcan a velocidade e mellorar a seguridade xusto neste cruce no que nos encontramos, que é o cruce que vai para o cole de Vilariño, para a iglesia e tamén para o campo de fútbol de Burgáns. Os traballos están incluídos no Plan Concellos da Deputación, contan cun orzamento de case 73.000 euros e teñen un prazo de execución de 3 meses.